Esta banda en realidad nace como un experimento porque iba a ser un grupo virtual, de aí tamén o guiño a Gorillaz e tal. En principio non íbamos a hacer directos, pero bueno, o disco empezou a funcionar ben, as cancións nos gustaban, houbo moita química entre os músicos e tal, e pouco a pouco pois foi a decisión de facernos unha banda máis convencional e desde aquela pois levamos xa 4 anos e 3 discos. Ten unha banda cun contenido, o sea, un pouco reivindicativo, un poquinho punky, sobre todo é unha banda moi rencorosa nas letras, sobre todo creo que no último disco é unha banda moi rencorosa. Musicalmente, pois, a verdade é que xogamos, como cada un somos de su padre e de su madre, xogamos moito, hai bastante variedade dentro do que é música electrónica, facemos creo que bastante variedade de estilos, sin olvidarnos sempre volvemos por momentos ao rock ou ao folk ou incluso, sí, un poquinho de todo. En galegos non temos demasiadas pretensións de vender discos, por eso facemos todo nós en casa, producimos a música nun ordenador, despois vamos a un estudio pequeniño que temos, un home studio, e ali o que facemos é gravar e mezclar todo, e nós mesmos o sacamos en internet e todo así de fácil, hoxe en día. Os discos nos gusta que teñan como son un pouco conceptuais, porque nos mola que cada un como que teña a súa personalidade e tal, entón van ca súa temática. O primeiro é Galicia en Chimpancé, o seguinte é Revolution Dance, que xa é máis electrónico, un sonido máis anos 70, discotequero e tal. E o terceiro é Viñeron da Galicia Interior, que é o máis electrónico de todos, eu creo que é un sonido un pouco máis duro. Eu e Denís facemos un pouco que toda a música e toda a letra, pero que son bocetos, despois todo o grupo por igual participa no que é o traballo final no disco. Digamos que na miña casa facemos as bases principales, onde vamos traballando as letras e un pouco o que son as armonías e todo eso, pero despois todos aportamos bastante o que é o traballo final. Non hai bonos xenerais, nin funcionarios, nin caciques, nin parados, nin reis, nin bispos. O de facelo para a rede por unha banda é porque, bueno, neste momento que hai como un debate, non, sobre que facer, pois creemos que é onde debemos estar agora mesmo, o sea, que sexa libre, que o descarga quen queira. Pero por unha banda é por eso, por ideoloxía, e outra, a verdade é que por comodidade, porque para nós é moito máis cómodo, o sea, olvidarte de andar distribuindo polos bares, cargando cos discos, esperando meses a que saian, e isto foi moito máis fácil, esperar a telo feito e colgalo e xa está. En arregueifa.net, que estará por aquí debaixo agora pois se pode descargar non só o noso disco, sino, bueno, a verdade é que teño un catálogo moi interesante que merece a pena coñecer. Tocar en directo, tampouco somos un grupo que ensalle demasiado, porque como as cancións en directo tocámolas idénticas ao disco, como escoitar os discos xa están ensayadas. Nós creo que estamos tocando máis que nunca, tamén é verdad que baixamos bastante o precio para tocar, hai que adaptarse ás condicións e nós estivemos con produtoras que nos levaban por aí, pero decidimos que preferimos tocar máis barato para xente como aquí en San Pedro ou asociacións pequenas. Lugar en Pimple, e comendo orella con máis furia que Mike Tyson.